Teatrando co Obradoiro de Palas, achegará ata o mes de maio as artes escénicas a máis de 80 rapaces e mozos da zona. Os grupos de teatro Alentía, Teatro e Metástase Teatro durante os próximos meses organizarán ou instruirán diferentes clases en horario de semana e tamén en horario de fin de semana. Unha iniciativa conxunta do Concello de Palas de Rei e da Deputación. É unha forma de facer cultura. Aquí o teatro en Palas está bastante arraigado. De feito, durante 3 semanas, no mes de agosto, durante os fines de semana, fanse moitas representacións, está a Son da Aldea. A Diputación Provincial é a principal patrocinadora pola súa condición de principal financiadora. Investimos aquí 5.000 euros que van a permitir o desenvolvemento do programa Teatrando co Obradoiro de Palas, un obradoiro de teatro. A Casa da Cultura acollerá clases e talleres de caracterización, expresión oral e corporal, improvisación e danza, entre outras actividades. O remate, os participantes estrearán os seus espectáculos no Festival de Teatro Escolar de Palas de Rei.